A Pobra desfrutará dun verán cultural cunha vintena de actividades programadas para xullo e agosto. Hai propostas para todos os públicos cheas de maxia, música e festexos. Xullo está a piques de comezar e traerá unha ampla programación á Pobra do Caramiñal. O Concello desfrutará do seu verán cultural formado por unha vintena de actividades propostas para chegar a cultura á veciñanza. Desde a Concellería de Cultura se traballa para ofrecer unha programación diversa, un pouco para todos os públicos e que anime a veciñanza a salir á rúa e a compartir e disfrutar dos espazos, das prazas do noso Concello, non? Porque, entendemos que a cultura non é só un calendario cultural, sino que é un punto de encontro para disfrutar e para contribuir ao Concello e que siga que se vexa cun Concello vivo e con actividade, non? Esta programación consta de actividades xa consolidadas, pero tamén hai novas propostas. Queremos chegar ao máximo de número de persoas, aos pequechos, aos máis grandes, e que a xente participe e o pase ben. A verdade é que é unha programación que eu teño que agradecer o traballo ás persoas que a fixeron posible e que se implicaron en isto, que é, como non, Fita, a nosa técnico, que ela é un pouco a que coordinou coas compañías e coas diferentes asociacións e que é un traballo que hai que agradecer porque gracias a iso sale esta axenda cultural. A propia técnico de Cultura, Fita San Isidro, afondou no cartel do Verán Cultural que arrancará esta fin de semana co Festival Atlántica, do que haberá 2 espectáculos. Unha vai a ser o venres 3, co espectáculo Rayanas, de Irene Reina de Huelva e Ricardo Martins de Portugal, que vai ser no Xardín do Pazo do Couto, e o sábado 4, no Convento de San Antón, con Marita Martínez e a obra Contiñas. Ambos espectáculos están para as 9 da noite. Haberá un apartado pensado para o público infantil e familiar no que se desenvolverán diferentes actividades. Temos espectáculos de música cos jalochos e a súa landra viaxeira, temos a Xavi Bufa cos tubos do mundo, despois temos tamén espectáculo de maxia con Joshua Kenneth e o espectáculo Maravillosa, tamén temos un pasarrúas, Casanela do Maxín, que é o pasarrúas da Galiña dos Ovos de Ouro, temos aéreos co espectáculo 5.0 de Xue Moreno, e tamén contamos con teatro, novo circo, aí englobamos a Nelson Quinteiro con un cabaré infantil acuático, con Inventi Teatro ca obra Tachán e con rendos pequenos ca obra Charlatán Rodríguez. Todos os espectáculos pensados para o público infantil e familiar arrancarán ás 8:30 da tarde e desenvolveránse no Cantón da Leña. E tampouco faltará música nin o baile. Contamos con 4 concertos da banda de música daqui da Pobra, máis un concerto da banda de música de Candeán. Están repartidos nos meses de xullo e de agosto. E despois tamén contamos con 2 encontros de baile de música tradicional, un no mes de xullo da man da Asociación Xiada e outro en agosto, que é o Festival Caramiñas da Asociación de Amas de Casa. Esta asociación tamén organiza en agosto o encontro de habaneras na Iglesia do Castelo. E completan este verán cultural as festas do Carme do Castelo, que se celebrarán do 17 ao 19 de xullo, e o Carme dos Pincheiros programados para o 14, 15, 16 e 17 de agosto.